Ola, somos os nenos e nenas do CEIP Álvarez Limeses en Pontevedra e imos ensinarvos unha cantiga para saber os meses do ano e os días que ten cada un deles. Bueno, ás veces non sabemos moi ben os meses do ano: xaneiro, febreiro, marzo, abril, maio, xuño, xullo, agosto, setembro, outubro, novembro e decembro. Hai dúas maneiras de saber os días que teñen os meses do ano. Pechamos a man e nos nós son os que ten 31 días e nos ocos son os que teñen 30. Agás febreiro que ten 28. Bueno, cada 4 anos febreiro ten 29 días. 30 días en setembro, con abril, xuño e novembro, os demais con 31, agás, febreiro, o todo que só, ten 28. Sabíades que o galego é moi importante? E que o galego é a nosa lingua, a nosa cultura e moitas cosas máis. Nós temos que cuidar moito o galego para que non morra.